quero que recibades as rumorosas. Vinde para aquí, por favor, porque non sei que tal vos levades con internet. Elas levanse moi ben. Temos unha sección que chamamos Todo o que ven na rede é peixe. E así desflipar. A ver. E o primeiro que temos, dalle te chuseña aí a eso. O primeiro que temos é unha música que localizamos por internet. A ver se podemos escoitar. É un hit. É un hit de Heriberto Alonso titulado Galicia será nación. Sí, señor. Esta será a nova canción do verán, nin a xerejé, nin reggaetón, nin nada. Sen dúbida. Heriberto para un político, para Anxo Quintana. A ver se podemos escoitar, porque é unha canción increíble. Ten moi bo ritmo. Galicia será nación. Galicia será nación. Adicada a Anxo Quintana. Fíxate a letra. Leva Galiza na alma. É un pouquiño pelota todo, se vos fixades. Non se quede corazón. Non ten sentido, rapaz. Non sei, el sacouno así, non? Eu penso que non é peloteo, Os galegos no corazón, non? É moi bonito. Fixarvos o aspecto de Heriberto, que vive en Dublín, non? Sí, emigrante de Curtis. Fillo dos da ferretería de Curtis e toda a vida. Un saludo para E é precioso o estribiño, o retrouso, que di algo así como o de Anxo Quintana, non? Un rollo así, como moi potente, non? Ben, a canción do Brán, sen dúbida, en Galicia. Que máis temos, rumorosas? Temos por aí, dalle aí, e comprobaremos que isto que é? Demostrar que non todo o que ven na rede peixe podeste encontrar. Calquera Isto é un peirao que pode ser galego, ainda que creo que non é. Non é galego. Hai unha grúa neste peirao e que acontece con ela? Pois mirade, seguinte imaxe. Acaba de caer a grúa ao mar, non? Cae o coche. Hai un coche no mar. E temos a grúa recuperando. E inmediatamente despois o coche segue aí. Continúa o rescate. E acaba de caer a grúa ao mar. Ladies and gentlemen, un momento moi bonito. Intentamos rescatala de novo e cae a grúa para o fondo, non? A grúa para o fondo. Nova grúa, a grúa verde. Atención, que pasa coa grúa verde? Intenta sacar o coche. O coche para arriba de Michael Long. E non vemos o coche e ala vai a nova grúa para o mar. Increíble. Unha nova grúa, a cuarta grúa. Non hai ben pouco tempo. Dúas grúas ao mar e unha terceira. E que pasa coa terceira? A terceira, a ver, confiamos na terceira. Como vedes, o que ven na rede é peixe gordo. E que máis atopastes? Unha cousa ben galega, creo, non? Que temos aí na rede, que é... Isto está nunha páxina que lle meteron o ex aí, que mala idea, a unha fábrica que hai por alá por entre Vigo e Ourense, me parece que está esta fábrica. Tamén é verdade que había moito peloteo nesto, non? E puxeron yo ex, quen leva esta páxina? Pois esta é a páxina de Aduaneiros Sin Fronteiras, que é unha das que imos recorrer moi frecuentemente, xunto con blogs moi interesantes como As Túas Balas, Casa Atlántica, Todo Nada, Días Extraños e moitas páxinas máis interesantes. Aduaneiros en Fronteiras, moi recomendable. Grazas, rumorosas, continuade na nosa posición.